Como eran as festas, para min eran máis bonitas que agora, porque eu era moi bailadina, gustábame moito bailar. E agora non bailan, nada máis que están nos bares tomando e non bailan. E logo despois, cando se acababa a festa, íbamos cada un para a súa casa, que tiña mozo iba candela e a que non, iba sola. E así, e había que ir cedo para a casa, porque senón para outro día non a deixaban ir. E que máis? Donde son eu, da Ferrería, hai un balneario das augas do Incio, das augas ferruginosas, non é de baño, só é de tomar auga. Entón, pois, no Brau había moitas auguistas. E viñan para as casas, nós collíamos, ao mellor algún día tiñamos hasta 40 personas, pero nós non dábamos pensión. Traíannos elas a comida e nos facíamoslla. E cada auguista poñía arriba da mesa o seu montonciño de patacas, outras macarrón, outras, bueno, cada unha o que podía. Despois a miña sogra, que en paz descanse, era a que facía a comida. E ela sabía de memoria de quen era aquilo e o outro todo. E así pasábamos a nosa juventud. E despois, os domingos, todos os domingos había baile. Os domingos e os días festivos. Había ali unha casa que se chaman a Casa Palacio, que era a que a levaba era, chamábase Pepita, e o marido chamábase Marcial. E eran os que organizaban de ter o baile, e cobraban a entrada. Entón, que facíamos as rapazas? Agarrábamos, levábamos as maletas ás auguistas ao coche, a mañá, cando marchaban, porque había tres líneas. Había unha que iba por a Puebla, outra iba por aquí por o Incio e outra iba por aí por o Vallo do Mau, que era do Torres. Por a Puebla iba unha que lle chamaban, era dos Gasés, socios con outros. E a outra era a de aquí do Incio, que era o García, chamabanlle o José García, que aquí este Paco ainda anduvo con il uns cuantos anos, ca línea. E a eso, tiñamos baile así todos os domingos, vamos ao baile, e era donde se pretendía. E se non había baile, pois os mozos velaban as mozas cando iban á auga ou á fonte. Entón, eles salían ali e elas iban á auga. E algunha levaba a auga á casa para volver outra vez a estar co rapaz, pois tiraba no fregadeiro e volvía por outra ola dela, que eran aquelas olas que había antes de barro.